Benvidos y benvidas, obrigados por la vosa asistencia a todas las delegaciones aquí presentes y como ya fixemos onte en el Seminario Internacional, especialmente a las delegaciones que venen do extranjero, por el esfuerzo que significa, por no solo desplazamiento, sino también por las difíciles situaciones que se está a vivir a nivel mundial con motivo de la pandemia. E ponemos fin a este 8º Congreso con la satisfacción, en primer lugar, de poderlo celebrar presencialmente para poder axiña poner en marcha el cumplimiento de las líneas de trabajo acordadas y que nos den esa fuerza para avanzar, esa fuerza para avanzar para ese sindicalismo nacionalista de clase que é lema do noso Congreso. Y facémolo nas vísperas dos 50 anos das loitas de marzo de 1972 en Ferrol y de setembro de 1972 en Vigo, que nos deron nacimiento ao sindicalismo nacionalista e de clase, que desde aquela foi medrando de forma imparável até conquistar a posición de primeira forza sindical, de primeira organización sindical en representación, afiliación e movilización social en Galiza. Ao longo das décadas e alrededor da CIGA, construíse unha central sindical de forte unidade e solidaridade de clase, que se labra loita a loita nos centros de traballo, nas fábricas, nas rúas e por medio da mobilización obreira e da mobilización popular na defensa dos nosos intereses de clase. A CIGA, pois, é o resultado da construcción feita cun inmenso e auténtico sentido colectivo, porque na CIGA os liderazgos son colectivos e o papel das persoas secundarios. Todas as persoas somos necesarios, pero o único imprescindível é o sindicato, é o proxecto sindical que neste 4º Congreso queremos poñer a punto para os próximos 4 anos. E somos a primeira forza sindical. O obxectivo parecía que imposible de acadar cando nacimos nos anos 70, o que nos chama a facer hoxe unha proclamación, reafirmación de que debemos de seguir mantendo actualizados os principios que nos viron nacer e que nos teñen levado, despois de tantos anos, a ser a primeira central sindical. O noso recoñecimento, o noso respeto a todas as persoas, as miles de traballadores e traballadoras que durante todos estes anos tiveron un compromiso constante, unha militancia para facer isto posible. A prova de lume, a prova de ferro, incluso a prova de sangre, a prova de persecución sindical, pero con resistencia, con coherencia, e sempre desde o convencimento da autoorganización do pobo galego, da clase traballadora, na creación de instrumentos cos que poder defender os nosos intereses de clase e nación, facendo aquilo que dicía Castelao, facendo o verdadeiro heroísmo que consiste transformar os desexos en realidades e as ideas en feitos. Esta é a nosa partilla de nacimento. Sindicato nacionalista e de clase. Sindicalismo combativo. Sindicalismo de contrapoder, participativo, asambleario e defensor dunha Galiza democrática e soberana. Se hoxe somos o que somos, é porque estamos orgullosos e orgullosas de onde vimos e de formar parte dunha historia colectiva e dunha tradición sindical de loita que hoxe reivindicamos, que hoxe reafirmamos para facer frente á situación especialmente crítica cando estamos metidos de novo, de cheo, nunha crise e na que está en xogo o noso futuro como clase traballadora e como pobo galego e que necesitamos reforzar a nosa capacidade para confrontar co obxectivo de gañar unha saída galega xusta da crise. A economía mundial sigue dominada polo imperialismo, pola imposición dunhas relacións baseadas nesa avariciosa carreira
polo aumento da marxe de beneficios, competindo polo control das materias primas e dos mercados, e intensificando a destrucción do medio ambiente, aumentando as actuacións agresivas contra os países que non se someten a este deseño. E no contexto europeo, no contexto da Unión Europea, seguimos vendo como é esa expresión da globalización ao servizo do capital financiero, en permanente sumisión aos Estados Unidos e a OTAN, e fundamentada na creación dun espazo económico que actúa obsesionado con cumprir os dogmas neoliberais, impoñendo duras políticas que afondan no recorte do orzamento de gasto público, nos recortes de dereitos laborais e de sociais. Desregulan e privatizan todo ámbito que poida dar resultado económico favorável ao gran capital, a libre circulación de mercadorías e de capitais, e que tanto practican os gobernos de dereitas como os gobernos socialdemócratas e de esquerda. Estamos a vivir unha nova ofensiva do capital contra o traballo, porque o capitalismo, aínda que está en crise, está se transformando en novas formas de existir, pero ten na forza do traballo o factor imprescindível e decisivo para a creación de riqueza, para ter beneficios en base á explotación da clase traballadora e dos povos. A pandemia acelerou as transformacións que se estaban a producir na economía e no traballo, na dirección de manter a hexemonía do capital, valéndose dos Estados e da capacidade que os Estados poñen de cartos públicos para levar adiante este proceso. Vivimos na chamada digitalización dos procesos productivos, da descarbonización da economía, que está aumentando as ameazas económicas, sociais, industriais e laborais para o conxunto da clase traballadora e para un desenvolvimento soberano dos povos e das nacións. Procesos, ademais, que está máis que demostrado, non están pensados nin diseñados para chegar a benestar, justicia social ou dignificación das condicións laborais e de vida das maiorías sociais. E neste proceso de descarbonización é descarado como os gobernos limítanse exclusivamente a regular e financiar o ditado dos consellos de administración das grandes eléctricas, das grandes empresas, negándose a poñer en marcha políticas públicas que garantan o dereito universal á enerxía para o conxunto do povo e para un desenvolvimento económico e social xusto, como a CIGA levamos demandando e hoxe recordábamos no informe da Executiva. No Estado español, a crise da COVID-19 ten lugar cando xa ainda estábamos sufrindo as graves consecuencias da crise financiera do 2008, con eses elevados níveis de desigualdade económica e social, de inmensa precariedade e de empobrecimento xeralizado, como consecuencia das políticas que daquela se adoptaron e que hoxe siguen en vigor porque aínda non están derogadas. En este momento imos camiño dun empeoramento xeralizado da crise que deriva da pandemia, como tamén das receitas que se están aprobando para darlle resposta. Estamos vendo que no esencial se manteñen as mesmas duras políticas e anúncianse outras parecidas ao ditado da Unión Europea, por moito que se disfracen polo actual goberno de coalición do PSOE e de Unidas Podemos, con ese despregamento de propaganda e permanentes chamados ao consenso e de práctica e mesmo teorización do chamado diálogo social. Diálogo social que na actualidade está a servir para 4 grandes consecuencias negativas do noso punto de vista. En primeiro lugar, diálogo social que está servindo para desmobilizar e para diminuir a conflictividade social. Está servindo para justificar os incumprimentos programáticos deste goberno. Está demostrando a súa debilidade á patronal. E o desgraciado é que o sindicalismo español está sendo máis funcional que nunca estas dinámicas, renunciando a dar a batalla a ideolóxica e política necesaria para contribuir a un cambio real de políticas e do modelo económico e social. Este mesmo diálogo social que se practica en Galiza e que sabemos que a súa única coñecida é refrendar as duras políticas que Feixóo está a facer e que están a contribuir a unha grave situación económica e social e industrial no noso país.
abandónase a loita social e a confrontación do capital en favor dun fanático pactismo permanente que promove unha falsa conciliación de intereses de clase entre o capital e o traballo. Así é que todo o paquete de reformas para a reconstrucción estánse a realizar desde unha interesada confusión e con grandes doses de engano, de fraude e de hipocresía, para non asumir que están actuando o ditado da Unión Europea, nin que o están facendo con un profundo centralismo como que está operando no Estado español. Son todas elas medidas, as da transición ecolóxica, da economía verde, a da transformación digital, o cacarexado estatuto dos traballadores do século XXI, o teletraballo, a reforma das pensións, medidas obrigadas ou formas en como se acomete as medidas obrigadas para acceder aos fondos europeos, que son dun severo paquete de recortes de gasto público e de imposición de novas reformas, así como de imposición a non permitir a revertir as duras políticas tomadas desde o ano 2010. E neste contexto, non podemos tampouco pasar por alto que esta situación que se dá no Estado español ten lugar tamén na profunda crise institucional sobre o modelo centralista nacido da transición que cada vez é máis dependente da Unión Europea, pero tamén é máis fanáticamente centralista e negador da realidade plurinacional do Estado español. E esta é, esta forma centralista é a mellor fórmula para manter o seu status, favorecer a unidade de mercado e intensificar o proceso de concentración do capital na oligarquía española, reforzando o empobrecimento das clases populares e aplicando con dureza diferentes instrumentos para o expolio e opresión das nacións que, como a galega, existimos no Estado español. Faise política neoliberal asumindo as súas consecuencias, pobreza laboral, desemprego e exclusión social, e onde o fascismo ten o seu caldo de cultivo, ao que se lle suma unha práctica de españolismo sin complexos, disfrazado de falsa progresía, que reforza a aposta por un Estado español unitario, negador e laminador da realidade plurinacional. E afrontamos esta realidade en Galiza con máis dificultades porque nós xa estábamos de cheo nunha crise social, industrial, demográfica, agravada ante a incesante migración que por sí propia xa tiña impacto abondo o que nos tiña levado e o que nos ten levado a denunciar a situación de auténtica emerxencia nacional e social que vivimos e que agora coa crise se ve multiplicada. O goberno do PP e de Feixó están descaradamente a favor deste deseño e están a buscar unha saída da crise afondando na sumisión ao gran capital español e mundial, pero tamén a manter na dependencia económica e política no sistema español consagrado na Constitución do 78 e no Estatuto de Autonomía do 81, que nega os dereitos básicos de Galicia como nación e que nos somete a ter un papel periférico no económico e colonial no Estado español. Pero a par de estar meténdonos nun proceso continuo de desgalicización e españolización do noso país, a outro extremo de pretender colocar a sociedade galega nunha situación crítica que lle faga dubidar ao noso país do noso futuro como un país propio diferenciado do Estado español. A acción do PP que está a contribuir a unha intensa destrucción dos sectores productivos e industriais estratégicos, aplicando unha política suicida para o futuro da sociedade galega e aplicándose para elo tamén de formas antidemocráticas e autoritarias, facendo uso da súa maioría absoluta. A crise industrial que deriva do proceso de descarbonización, temos lo dito estes días, con ocasión das movilizacións que temos convocado contra a estafa da luz, está deixando en mans do oligopolio das empresas eléctricas que siguen campando as súas anchas, sen asumir os costes sociais no lavado verde que están levando adiante e, ainda por riba, no novo boom especulativo das renovables, están a facer en terra e tamén queren no mar un grande negocio. Mais o expolio dos nosos recursos, derivado desta situación de dependencia, na que siguen saqueando ao noso povo, estragando o noso territorio e negándose a que poidamos ter unha transición xusta e galega que pasa por poder ser
soberanos dos nosos recursos e, como dixemos e popularizamos e levamos a unha ILP, termos unha tarifa eléctrica galega. A privatización e recorte dos servicios públicos e dos servicios sociais continúa nunha sociedade galega cada vez máis necesitada de políticas públicas, especialmente de atención ás persoas maiores e dependentes ante a crise demográfica, a desertización do rural e o empobrecimento do poder adquisitivo das pensións. En cambio, temos a mercantilización dos cuidados das persoas e engádese a negativa a dignificar as condicións de traballo nun sector laboral esencial, feminizado, socialmente pouco valorado e moi precarizado. Feixóo e o PP son a peor versión posible da colonización e da dependencia de Galicia e do pobo galego, e onde todo o público ponse a disposición do negocio e a rendabilidade do capital, consolidando un modelo de país que está afondando na histórica xeración de graves desequilibrios territoriais, sociais e ambientais, mentre, de novo, e con máis forza, proporcionamos man de obra barata a través da migración que nos está a deixar sen xente nova, nun país cada vez máis avellentado e con menos poboación activa. Neste contexto, os fondos europeos, millóns e millóns de diñeiro público, van parar as mesmas empresas protagonistas deste proceso e que, ademais, grazas á reforma laboral, amenazan os nosos postos de traballo e despiden sen piedade, como está a correr no sector bancario, como pasa no grupo Inditex, como pasa con motivo do peche das centrais térmicas galegas, como está a suceder na industria electrointensiva, no sector naval, no sector da automoción ou noutros moitos. Por iso, co lema deste Congreso, Forza para Avanzar, facemos un chamamento a reforzar a capacidade para confrontar esta realidade. Por iso, neste Congreso, marcámonos tres objetivos para os próximos 4 anos. O primeiro objetivo, consolidar e ampliar a CIGA como primeira forza sindical en representatividade, afiliación e capacidade de mobilización. O segundo objetivo, reforzar a organización sindical e sermos referentes do feminismo de clase para transformar a realidade. E o terceiro objetivo, aprofundar no papel da CIGA para mellorar a loita pola soberanía nacional de Galiza e o noso compromiso como movimento nacionalista galego. Neste momento histórico, as amenazas que temos que afrontar exixen por fortalecer unha resposta unitaria da clase traballadora, onde os sectores que están en mellores condicións de defender os seus dereitos acudan e fagan súas as reivindicacións dos sectores máis desprotexidos, estendendo a nosa actuación sindical directamente como sindicato, a través das seccións sindicais ou a través dos delegados e delegadas sindicais. Hai que facer valer con toda a nosa forza esa unidade e solidaridade de clase que somos e representando e que representamos, promovendo e axudando aos sectores máis debilitados da clase traballadora para que se organicen, para que vayan construindo a súa loita, porque só xerando dinámicas mobilizadoras poderemos ter solución ás nosas reivindicacións. E queremos consolidarnos como unha organización sindical de clase, seguir combinando de forma correcta e oportuna a formulación de propostas coa mobilización ao tempo de sermos vertebradores fundamentais para levar adiante unha acción feminista, nacionalista e de clase en Galiza. Neste momento histórico temos claro que o maior risco que corremos é non saber estar á altura das circunstancias e sustituir o conflito pola conciliación, polo pacto e o diálogo social mentre o capital avanza impoñendo o seu modelo. O conflito é a solución. Non hai mellora das condicións de vida, non hai conquista de dereitos, non hai fin da explotación de clase, se non é con firme decisión e convencimento no enorme potencial que ten a mobilización, a loita obreira e a loita popular. Na actual ofensiva do capital que no Estado español ten lugar
nunha intensa españolización e recentralización, é necesario reforzar, como dicíamos, o papel de Galiza no compromiso co movimento nacionalista galego. Sobre a base de consolidar e ampliarnos a CIGA como primeira forza sindical. Dixámolo con motivo do informe da Executiva. A maioría sindical non se gaña dunha vez para sempre. A nosa maioría sindical é fráxil en relación co poder do capital, polo que non podemos perder tempo en trasladar no organizativo e no ideolóxico os avances da nosa representación sindical e de facer valer con forza o modelo sindical que nos representamos. Porque é evidente que o poder económico e o poder político van recruar a súa ofensiva para que a CIGA non siga avanzando, incluso van aplicarse, como están a facer, en negarnos, en silenciarnos ou en presentar a nosa representatividade como irrelevante. O importante non é ser un sindicato con gran número de afiliación e de representación. A clave está en ser un instrumento útil e capaz de contrapoder real para afrontar a explotación de clase, para sermos combativos e firmes para avanzar nas conquistas de dereitos e na transformación da realidade. O noso camiño, como din os principios da CIGA, é a hexemonía social. Nós apostamos e perseguimos a máis completa unidade da clase traballadora galega, por iso apostamos por unha central sindical única galega. Polo tanto, esta aposta obriga a aumentar a capacidade de iniciativa e de convencer da nosa alternativa a máis sectores da clase traballadora e facer avanzar a toma de conciencia de clase. O conflito é a solución, como dicíamos. E na CIGA, que somos no ámbito sindical a expresión do proceso de autoorganización do povo galego, debemos de seguir sendo un instrumento imprescindível para facer real o exercicio da nosa capacidade de decidirmos por nós, sin dependencias e en pleno exercicio da soberanía nacional ao que temos dereito como nación. Necesitamos soberanía, con dependencia Galiza e a clase traballadora e o povo galego, retrocedemos nas posibilidades de poder decidir e incidir na política económica, social e industrial ao servizo dos nosos intereses e para poder con elo sentar as bases da construción do noso obxectivo final, que é a construción do socialismo na Galiza. O aproveitamento dos moitos recursos que temos disponibles no noso país deben estar ao servizo de crear emprego digno, de completar os ciclos productivos no país, aumentar o valor engadido en sectores básicos da economía, diversificar as nosas capacidades productivas e industriais, procurar un mellor equilibrio territorial e medioambiental e buscando a rendibilidade social e non privada, evitando a destrucción de emprego e a consolidación e facendo posible a consolidación e o respeto polos dereitos laborais e a mellora das condicións de traballo. Por iso, hoxe máis que nunca, reivindicar o dereito a decidir é vital para facer frente eficazmente á crise e para poder demostrar tamén a nosa disposición e capacidade de responsabilizarnos colectivamente do noso futuro, poñendo fin ás mentiras sobre as que mallan da nosa incapacidade como povo galego, como clase traballadora, de sobrevivir por nós mesmos e, polo tanto, de ter que aceptar que a dependencia e a sumisión a Madrid e o que ali acorden é o noso futuro. Non podemos sair da crise cun novo saqueo á clase traballadora e ao povo galego, polo que temos que ampliar as nosas alianzas e o noso traballo permanente no conxunto do Movimento Nacionalista Galego, do que a CIGA formamos parte, contribuindo a dinamizálo e darlle cada vez máis corpo social. Nos próximos meses vai ser clave a mobilización e o reforzo na construcción de organización social, de poder popular nas diferentes loitas ante as agresións que estamos a recibir a causa da xestión desta crise. E camiñamos a un final de ano
onde xa empezamos a ver como nos orzamentos xerais do Estado xa se empeza a ver a letra miúda do resto das condicións exixidas pola Unión Europea para acceder aos fondos, ou como xa vemos que non aparecen a reversión ás medidas impostas das reformas laborais e sociais aplicadas desde 2010. E empezamos a ver tamén outro tipo de reformas que está a exixir Europa e que estamos a ver a través da reforma das pensións. A pandemia e as súas consecuencias devastadoras chámanos a renovar os esforzos para evitar tamén que o medo e a desmobilización, o derrotismo e a resignación facilite a imposición deste deseño que vai frontalmente contra os nosos intereses. E, asimismo, emplázanos a ter unha acción decidida tamén na negociación colectiva e nos demais ámbitos sociais e no conxunto da sociedade. A CIGA somos a primeira forza sindical e temos a responsabilidade e a obriga de tomar novas iniciativas mobilizadoras e mesmo asumir que temos que dar un salto cualitativo na resposta a dar. Precisamente, por iso neste Congreso, aprobamos unha proposta de resolución no sentido de levar adiante as accións necesarias para iniciar unha intensa campaña que pudera rematar coa convocatoria dunha folga xeral nas datas que o Consello Confederal considere máis oportunas, de non darse avances, de non darse solucións ás reivindicacións que levamos anos tendo. Non podemos seguir avanzando nesta crise sin que os gobernos galego e español aproben esas medidas fundamentais que vimos exixindo desde hai máis dun ano para unha saída galega xusta. Un verdadeiro e completo plan de recuperación económica, industrialización, creación de emprego digno, de transición enerxética xusta, defensa dos servicios públicos, dos dereitos laborais e sociais que permitan exercermos o dereito a vivir e traballar dignamente na nosa terra. Pero tamén a inmediata derogación das reformas laborais, da negociación colectiva, das pensións e do desemprego iniciadas no 2010 ata a actualidade. Urximos a aprobación dunha nova legislación laboral que restitúa os dereitos roubados, pero que tamén sexa capaz de favorecer novos dereitos e regulacións que nos fortalezan como clase traballadora ante a nova situación de crise e ante as novas formas de explotación e precariedade. Manter as reformas laborais está facilitando que as empresas afronten a crise deixando tras de si un regueiro de despedimentos e de inmenso retroceso das condicións de traballo. Levemos este debate aos centros de traballo, pero tamén queremos facer un chamamento a todos os sindicatos, se realmente se consideran dignos de tal, a que poñan tamén na xenda o debate da folga xeral, porque temos moi claro na CIGA que a loita é o único camiño. Sabemos que está moito en xogo, pero para poder avanzar dependemos da nosa capacidade de organizarnos, de mobilizarnos socialmente, que é desde onde debemos de seguir dando a resposta para facer os cambios, para facer posible as políticas alternativas para que na Galiza poidamos ter emprego, salarios e pensión dignas e para que poidamos exercer ese dereito fundamental a poder viver e traballar dignamente na nosa terra. Compañeiros e compañeiras, viva a clase obreira galega, viva Galiza Ceibe e socialista!